Ola a todos. Unha das cousas máis bonitas que ten este programa é ir coñecendo as persoas, as súas historias, as vivencias, os recordos que hai detrás de cada melodía. A muller que imos coñecer esta noite en Alalá é unha auténtica xoia. Primeiro porque toca un instrumento que estaba prácticamente desaparecido. Os expertos din que xa se tocaba na Idade Media e que estaba moi ligado ao camiño portugués, ao camiño de Santiago. De feito, o instrumento compónse dunha cabaza, unha cuncha de vieira que leva en riba e duns dedais que se meten nos dedos para tocar. Felicia toca desde que era así de pequeniña, porque lla escoitaba tocar a súa avoa. Dela aprendeu un montón de coplas, eu creo que son incontables. Pero o mellor de todo é que esta muller, Felicia, ten 81 anos e é unha muller incansable, pura enerxía. De feito, todos os venres e todos os sábados sae cos netos, cos fillos, a tocar polos seráns e polos furanchos. E non hai maneira de levala para casa hasta as 5 da mañá. Felicia é pura enerxía, vitalidade, é retranqueira, é divertida. E cando se pon, Felicia é vos moi picante. Eu creo que esta noite imos aprender moito con ela. Xo veredes. Isto ven eses camións da carretera e sempre ando a barriscar e a cantar. Barre, barre, miña vasoiriña, hai máis dun ano que non barre la cociña. Habana, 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 abanador, habana, habana, habana e fai calor. Daqui non saio, daqui ninguén me tira, daqui non saio, daqui ninguén me tira. E o señor tiña paciencia de esperar, e unha mãe con 4 fillos, onde é que ela vai morar? Unha mãe con 4 fillos, onde é que ela vai morar? Eu non tiño sentido ningún, meu filliño. Coidadiño co que vos diga Felicia, que nos pode estar vacilando e ni nos enteramos. E xa posta a cantar. Esta muller é capaz de sacar unha cantiga con cada palabra que digamos. É como un arquivo sonoro andante. Aínda que, iso sí, a hora de tocar algún instrumento, o único que lle vai é a percusión. Concretamente a súa inseparable cabaza. Pero o máis sorprendente é que despois dunha vida increíblemente dura, aos 81 anos, a Felicia o que lle gusta é simplemente divertirse, ir, por exemplo, aos furanchos ca familia, e esta vez non exageramos nada, aguanta ata as 5 ou ata as 6 da mañá, máis que os propios netos. Se non o credes, esperade ao final do programa. Ademais, vai a clase de pandeireta e pasa ao bomba, e de cando en vez visita aos veciños e alegralles a tarde. É realmente curioso e admirable comprobar o don de xentes que ten Felicia, e esas ganas de vivir, porque despois de pasala realmente canutas ca fame e despois de perder 10 fillos, Felicia Insuela é capaz de presentarse para todos vos botándolle un fermoso canto á súa propia vida. Preséntate con esa copla que fala de ti, como é? Felicidad soy de nombre, Insuela soy de apellido, provincia de Pontevedra, yo en Fofe he nacido, provincia de Pontevedra, ahora en Paredes vivo, ay la la, ay la la, ay la la, ay la la. Está todo dito, xa estás presentada, viches? Eu cantar cantaba ben e a garganta non me axuda. E na de mandar untare cunha laranja madura, cunha laranja madura. Ai la la, ai la la. Tamén toco a cabaza, tamén toca a pandereta, tamén toco cordedales que me regalou a neta, que me regalou a neta. Ai la la, ai la la. Solteira vida reale, solteira vida reale, quen desta vida me quite, está en pecado mortale. Eu amar ben te amaba, si tú foras para min, pero amarte para outro son penas que non ten fin. Agora que sí, agora que horiña completa de tomar café, de tomar café, de tomar café. Agora que sí, agora que... Estabasme dicindo que ti isto da música, isto de cantar, che viña de tua avoa e de tua nai. De miña avoa. A ver, conta. A miña avoa, eu teño 2 irmáns jamelos.
Sí. 6 anos máis novos que a min. Entonces, antes, na aldea, había a lareira, Sí. a lareira onde se facía o lume, o pote. Nós tiñamos aquí a cociña, e ali unha habitación, e aquí a lareira, e ali a pie do porco, toda na cociña. Botábase Todo ali- xunto na cociña? Todo xunto na O cociña. porco comía con vos na O home, cociña? na pía ali á beira da porta. No, aquilo só lo sabe Dios. Entón tiñamos, chamaban un berce, que agora chaman a cuna, o berce dos nenos. Sí, un berce. E estaba a miña abuela máis unha velliña. Acordou o rapaz a cantar a beira do lume. Entón a miña abuela collía a cabaza e a cor de dales e cantaba así sentada. Cando non tiña o mandil, e sacaba o mandil o de diante e viraba para atrás, e a coas cintas ataba aquí e tocaba de pé. E no medio daquela miseria toda, porque a había. Mi madre a fame e o frío era todo, pero... Daquela había unha cosa que era cando os nenos tiñan fame e non había para darles de comer, había moitos que os facían cantar. Home, oixe, e nós, acórdame a min, cociámos o pan de millo, mentre sabía, comíamos, cando acababa, acababa. Éramos 5 irmáns, e fritían un huevo frito, e a mija do pan, ali mejallamos, pero botábanos unha racionciña a cada un no plato. E dábanos o pan da ración. Dábanos o pan da ración, que a mí acórdame ir buscar ao cabelo un pan amarillo, como a xema dos huevos. Tamén me recordo que cando se lavaban os nenos, os meus irmáns, como os meus así, cando se lavaban non había polvo de talco para lle botar, e a polilla da madeira, aquele polvillo da madeira, Sí? collíase e botábase daquilo, Da polilla? da polilla da madeira. Ai, daquela... eso sí que non era nunca. Sí, bueno. Todos os días estou coa ferramenta a voltas, mi. Xa teño fastidiado os dedos, non sei cantar veces, Temos a máquina do cesto, pero eu coa máquina non o baño. É o moderno de antes. Por amar é querer bien e me queren quitar la vida, ni amar ni tener bien e ni ter la vida perdida. Tua nai ten tripas a cocer, ella dirá elas ellas de comer, ellas de comer, ellas de comer. Tua nai ten tripas a cocer. Claro, mas é que te tocou unha época dura, porque, vamos a ver, a guerra tocouche cando ti eras Eu pequena. nací no 29. Claro. Eu nací no 29. Pero O sea, acórdame... que che tocou a posguerra inteira. Inteira. E acórdame cando estaba un tío meu que morreu cando veu da guerra, que nos mandaba cada roupa da seda. E despois eu viña, tiña as miñas amigas, e antes que viñera a miña nai, os mellores vestidos repartía as súas amigas e eu quedaba sin nada. Eu sempre fui así, unha burra. Umas outras me daban pena e eu se daba os mellores a elas. E foiche ben así, non? Bueno, ainda me vai agora. Pois entonces, Eu, cada un é como eu ese, digo, foi ben. eu só se dou un anaquiño, mañá xa me aparece por aquí. Nin tiño unha jaliña, nin tiño un porco. Eu como huevos a barrer sin comprar un. Eu como jaliñas. Eu como de todo. O sea, que ti deches moito na vida, pero tamén recibes. Sí. Bueno, pois eso está ben. Eu teño xenio, pero mellor muller no mundo non hai. Hasta teño pena de ser tan boa como son, de verdade te lo juro, Pero levo 44 anos aquí en Paredes, desde aquela punta a aquela, ainda nunca pedí un favor que non fora servida. Orli! Vou salir gravada eu? No, tú non, tú, eu... Levaina. Ahora vai nos dar as uvas para comer. Vai. Ainda, que morra como non as dá. Vente, me mira las aliñas. Como te sajan los peitos, cóllalos, Churra de laira, churriña. Eu xa teño 84 anos. E eu tiña 81, Xa total. vou por 85. 3 anos, E empezamos. moi traballados, e moi penados. Anduve en canteiras, a picar na pedra. Fun ao mare, ás ameixas, que era unha gran mariñeira. Ganamos de novos para vellos, non? Pero temos que traballar como... Eu traballo tanto como E non traballo. traballar nada. Non mira. traballo, Estás desgraciado. ali un reméndalo todos os días, como se fora un pantalón. Eu sí, eu ando todos os días. Todos os Tengo días. erviña tase, é que non me deixan os nervios. O meu é o eido, a pandareta, os meus amigos e ter novios. Os novios tamén me gustan, Felicia e Orli e Felicia pasan o día de broma unha coa outra. Son primeiro amigas e despois veciñas, por ese orde.
e intercámbiano todo: tomates, ovos, bromas, picardías, sopas de verdura, penas, pesares e cantigas. Pero aparte de todo, estas mulleres levan traballado moito xuntas e agora viven a vida parede con parede. Orli máis tranquila, Felicia máis enérxica, totalmente distintas pero coa mesma pillería. Unha conversa entre elas é como asistir a unha clase maxistral de retranca e dobre sentido, son complementarias e cómplices. Miña naiciña, veña, canta. Miña naiciña, que boa nai teño, nós somos moi amigas. Hai algunhas veces venche así xente que non me conoce, eu digo así, payasadas para rir, porque me gusta moito a broma. Sí, aquí ela ven a nosa casa e somos amigas de verdade. Altealo, moza do alto maiore, altealo, canto máis alto mellore. Altealo, moza do alto maiore, altealo, canto máis alto mellore. Viva Ramboia, viva Ramboia, que che quero pola vida. Viva Ramboia, viva Ramboia, anque sea noite e día. Barcia de Mera caiu redondo xa está no chan. Barcia de Mera caiu redondo xa está no chan. A viña de Maceira, esa non cai que ten man. Viva Ramboia, viva Ramboia, que che quero pola vida. Viva Ramboia, viva Ramboia, anque sea noite e día. Este é un instrumento que ti tocas, que é unha cabaza E a cuncha. e a cuncha. Esta cabaza vivía Santa Luviño por ela cando era no mes de abril. Cando cantaba na Aña, así, no da Aña, bueno. A Aña cantabas en a leira. E despois dabas a merenda, pan e viño, non había outra cousa, Esta cabaza onde a sacaches? Esta cabaza xa ten moito tempo, pero non é da miña abuela, Claro, de tua abuela xa non queda. Isto estropéase. No, claro. É un instrumento. Isto Picas. picas. Plantas ti as cabazas? Sementalas ti? Sí, tiño sementado, se non dá máis calcar a miga. E despois que faz? Solo hai que deixala secar? Seméntalas, e cando están secas, cábralas, e sacan a semente de dentro, e xa está. E como ya sacas? Porque isto non... Sí, isto ao sacar, Sí. seca a cabaza, falle burato. Sí. E ao sacar a cabaza, deixala ali no huerto, e despois a vanilla así, xa caen. Ah, caen solas. Caen solas, sí. Pase, maestro. Otra vez por aquí. Aquí estamos. Ya, aquí. Hombre, aquí está. Traiche a cabaza para que me mires. Pódese dicir que o de Felicia e Dionisio foi un amor musical a primeira vista. É lóxico, porque Felicia xa é como é, adora cantar, e Dionisio non queda atrás. Este home como uns grandes almacéns de artesanía. Eso sí, todo o que vedes está feito por el, a man. Ten desde todo tipo de percusións, ata gaitas ou zanfonas, pasando por unha colección de peles curtidas con escrupulosa atención, seguindo un proceso que desenvolve enteiramente no seu taller. Pero ademais de artesán, Dionisio dedícase á recuperación de instrumentos perdidos no tempo. Por iso, cando atopou a Felicia coa cabaza, o encontro foi perfecto, xuntouse a fame coa gana de comer. Eu, antes de que Juan me dixera nada, xa me falaban outra xente de usted. Sí. De que había unha señora maior que iba moito aos seráns e aos franchas, que levaban un sistema de instrumento, pero claro, a xente non lle daba importancia o que tiña na man. No Porto de Gloria aparece como instrumento. Os peregrinos usan para o tema de agua, etc. Non se viamos viño. Exactamente. Usábase como, abríase por aquí, vaciábase a cecita. De abril vivíase. Exactamente. E a concheviera, que usábase cando íbamos unha fonte, tamén aproveitabas para beber. Tamén. Cando non tiñas cabazo, pois con a mesma concha era a cuchara que tiña un. E antiguamente tocábase con uns dedales de madeira. Ese ruido que está nuestro comedor, ese gato del vecino que anda pescando un ratón. Muchos pueblos tengo andado, Cataluña y Aragón. En mi vida tengo visto un gato con pantalón. A mí dixéronme que Felicia era picante. ¡Uy, Jesús! Mi madre, cada un que se aprieta o corazón, De moza tamén eres tan picante? No, tanto non. Se vio, espero, cortaba malo máis. Agora non me corto. Agora se me chaman, eu que eu quero. Eu quero que me cantes unha canción picante desas que tes, pero unha das picantes, Ben picantes. Sí, despois xa veremos se hai que quitarle picante ou non. A gravala. Sí.
E a cuna que non ten fondo, ai a cuna fondo ten so carallo é pequeno, a cuna que culpa ten, a cuna que culpa ten, ai a la la e la la la. O carallo levo tue, a mi non me fai por veito, faime cosquillar na cuna, a noite cando me deito. Xa. Bueno, mira, así churras. Hai unha veciña minha aí arriba de Mela Felicia. Por Dios, se pido un canto, se iso para a televisión, se eso me mandan, canto. Eso non me mandan, non. Bueno, eu pedincho te fixéchelo ben. Home, eu pediño a nena debaixo dunha carqueixa. Eu pediño ela deu-me daquela non tiño queixa. Efectivamente. Se mudeche non mudara, xa o tiño o pedín. Deche yo a quen quixeche a darmo a min. Eu contestabache, pero que non me sale a rima. Pois bota. Así é Felicia. Ela ten alegría de sobra para todos, pros veciños, pros fillos, os netos e pros amigos. De feito, levounos a tomar café á casa de Enrique e recibíronos encantados. Eu, cando chuveu aqui ao calquera sitio, é como se fora o rei Hassan. Eu foi a cousa que máis encontrei da miña edad. Desde que teño uso de razón, a muller que máis encontrei máis feliz de todos. Porque nos fai rir a todos, nos fai cantar e nos fai feliz a todos nunha reunión. É verdade. Choca la mano, hombre. É máis un bico. É máis un bico. Bien, sí, señor. Vendos con tanta festa parece que se coñecen de toda a vida, pero non, hai pouco máis dun ano. Porque a Felicia encántalle facer novos amigos e sabe conservalos a todos os que coñeceu cando era nova e os que segue facendo agora. É unha muller moi querida, respetada e sempre solicitada. Ali onde vai hai bo rollo, risas e sobre todo moita alegría. Basilisa está na cama, la, cunha tunda que levou. Levántate, Basilisa, la, que a tunda non te matou. Basilisa, lisa, Basilisa, lisa está lisa, Basilisa, por adiante, por atrás. Eu ben vin estalo moucho, la, da cabalo dun salgueiro. Unha subela na man, la, aprender a zapateiro. Basilisa, lisa, Basilisa, lisa está lisa, Basilisa, por adiante, por atrás. Tu veche moitos mozos, ti? Mozos de verdade, tive un que había 3 anos que era novia del. E eu, a decir a verdade, moito non me gustaba, pero ele era rico e eu era pobre. O pai dele era contratista e tiñan un rabaño de ovellas, tiña unha ovellinha, iba para o monte coas ovellas e viña coas medias delante toda negra, non me da gosto co raballo das ovellas. E eu, como sempre foi unha calamidade, a vella non me podía ver, eu metíame coa ela e dicía, eu, abueliña, cando eu vai, paso a casa, non anda coas ovellas. Puta, anda esta ovelha. Puñame do máis baixo. E daquela xa eras a novia do seu neto. Do seu neto. E chegaba a casa e berraban co ele e ele volvía por mí e botaban a dormir fora da casa. E que estaba loco por min rematar. Non te digo que foi para o Brasil e despois se forcouse no Brasil o pouco do meu casare. Botou unha corda ao pescozo e a forcouse, alá. Ai, que dis, por Dios. De verdad. E até eu había 3 anos que era novia del, pero solo novia de novia, antes non había máis nada. Pero chegou o señorito do meu home, lo tiña no ceo, chegou alá ao Serán a Fufi, e mira que había mozas así, moito, aos máis ruins e moito mellores que a min. Pero ele entrou, botou unha olla a min e dixo yo ao compañeiro, aquela que está lá, aquela ten que ser miña. E así o fixo, cabrón. Mira, a ti non che importou polo que vin despois. De primeira eu non quería, De primeira, Pero gustábache máis que o que era rico ou outro? Gustaba máis. O amor sempre foi así, atravesado, É que me cago no Dios que pariu. Sempre é o que queres non che dá, o que che dá non o queres, é que É iso bueno, mira para aquí. Este é o meu home. Tiña moito xenio. Pero traballador, mira para aquí, estábamos secas coa fame, Dios mío, que me sei. Aunque levara 3 anos co seu ex, cando apareceu Antonio, a Felicia non lle quedou máis remedio que deixalo todo por el, porque o amor é así.
Non foi sinxelo porque a familia dela non lle gustaba, pero o que estaba de ser foi. E Felicia e Antonio casáronse, emigraron a Alemanha, volveron e viviron e sobreviviron xuntos na súa casiña de paredes ata que a morte os separou. Pero Antonio era guapo. Era guapo, era. Guapo. E era o tipo parecía inglés, Tiña un corpachón, mi madre daballe, dicíame el punto... Hai un pouco dixéchesme que alemán. O alemán ou inglés, bueno, os alemáns tamén éramos que estive en Alemania moito tempo, Tamén son altos e guapos. Tamén. Ten a cabeza algo grande, pero son ben bons. Os alemán. Os alemán ten un cabezón, mi madre, ten unha cabezaza. Eso nunca oira. No. Nunca me fixei, non? Os alemán son guapos, pero ten unha cabeza grandísima. Ahora, mira, ten unha cabeza de bola, aperta un balón, hostia. Mira unha cousa. En Alemania, que tal? En Alemania, miña prenda, se te conto. Bueno, máis non te contar, porque senón... Mira, en Alemania, cando van non entender nadiña a fala. Claro, normal. E chegaba pola mañá, eu só sabía dicir buenos días. Pola mañá dicía buenos días, á noite buenos días, e á tarde buenos días, eu só dicía buenos días, porque non sabía dicir outra cosa. Chegaba no autobús e dicía, guten Morgen. Á mañá dicía ben, e dicían meles, guten Morgen. E chegaba eu á medida e dicía, guten Morgen. E dicían meles, guten Tag. E chegaba a noite e dicía, guten Morgen. E dicían meles, guten Abend, dicían, mi madre, se dixen mal outra vez. Outra vez... Bueno, ti, canto tempo tu veches ali? Estive, canto, 7 anos ou 8 anos. Bueno, 7 anos xa aprendeches a falar o alemán perfectamente, aprendeches cancións en alemán. Canto en alemán. Deutschland alles klar, so viel Kinder, so viel Kinder, kein Papa. Mein Gott, so viel Kinder, keine Brot. Heute nicht arbeite, Maschine kaputt, heute namen schlafen. Fiquen guten. E iso que di? Tú sábelo, No, que non sei, que di? Deutschland, en Alemania, todo está moi ben. Alles klar, ben. So viel Kinder, moitos rapaces. Hoxe non hai traballo, a máquina rompeu. Oite nis arbeite, maschina kaputt. Oite names, a noite, schlafen. Que non me gusta máis facer o resto. A cousa iba mal, pero acabou. Acabou. Ni tiña que acabar. Como tiña que acabar, home, claro. Era o que había. Caballero, soy casada, tengo el marido buen mozo, no puedo atender a nadie. El pobre desconsolado y a un árbol se arrimó, sintió cantar un jilguero, con la voz se consoló. Canta, jilgueriño, canta, que tú cantas. Me cautiva, pretendí una casada y no pude conseguirla. Trátela usted con cariño, trátela usted con firmeza, a fuerza de acariciarla, de ablandar su dureza. Yo la traté con cariño, como el jilguero decía, a fuerza de acariciarla conseguí lo que quería. Clara soy, Clara me llamo, Clara soy, Clara quedé, por eso que nadie diga tal agua no beberé. Mira unha cousa, ti tuveches 13 fillos. Tiven. Pero só che quedan 3. Mira, morreu unha de 19 anos, que era un sol de mediodía, Era guapísima, non era, xa era para que non levou. Casouse moi noviña, e cando morreu tiña 19 anos, morreu de leucemia. Tiña unha nena de 1 ano e outra de 2. Despois morreu outra dun ataque epiléptico con 5 anos. Despois morreu outra con 8. Despois morreume con 8 meses. Despois malpartos. E así cantas hai. Como supera a morte de 10 fillos? É que non podo nin pensar. Ai. Mira, a morte dos fillos é morrer. Pero a túa compañía tamén che moito ao teu lado, A morte dos fillos non hai cousa que a sopar nesta vida. Entonces ti como fixeches, Felicia? Eu fixeno porque eu estou agora aquí contigo e falo, pero mellor despois na casa vou a chorar miñas penas, Eu tamén, se non fora así, a mí igual a vida andar por fora porque saime todos os pensamentos. Se estou na casa penso cousas malas. Hai xente maior que sabes que se mete na casa e que non... E que non sale. E que non hai maneira, non? E que eu se estivera metida na casa. Despois teño uns fillos, tanto fillos como netas, adóranme, que non saben como anda a facer, que me adoran, que eu non son, digo-che de verdade, Pilar, eu non son
merecedora dos fillos que teña netos. É que non son merecedora. Eu penso que non son mala nai, pero eles ainda son moito mellor para min. Eu creo que é a mellor, que é unha muller que ten 80 e pico de anos, que tuvo tantísimos fillos, que traballou como unha negra, tuvo unha vida esclava, e que agora é o momento de ela empezar a vivir e de ter os anos que Dios la teña, pois eso, contenta e facer o que ela queira. Non está ben que diga eu, pero sí, é boa persona, é de bo corazón, é boa nai, para min é mellor. Vamos! Veña, xa, vamos, veña, vamos. O neto, súa sobriña, súa irmá, os fillos e Felicia, por suposto. Na familia ninguén falta os sábados ás clases na canteira, uns a gaita e outras a pandeireta. E está ben porque hai xente de todas as idades e aquí o que importa é aprender e divertirse. Gloria, súa irmá, Isabel, a súa filla e Felicia están encantadas. Aquí máis que parentes son compañeiras atendendo seriamente a Pedro, o profesor. Claro que para el, sendo tan novo, é un papel difícil de xogar. Como darlle clase de pandeireta e canto a unha muller que o sabe todo e que é admirada por todos como a Felicia? Pois directamente pedíndolle a ela que lle ensine bellas cantigas. Fuiste a pera, fuiste a manzana, fuiste a ver las chavalas de Cantimana, ay la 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 la. Isto é a alegría máis grande do mundo, que non teñan vergonza con a bella de 81 anos. Isto é a riqueza máis grande que hai no mundo, Eu vexo-me, mira, como a espuma na agua, así para arriba. Vexo-me, eu xa digo a min que non quero que me berre, que eu non quero aprender máis. Eu quero disfrutar o resto da vida que me falta. Pero se profesor eres ti, feliz. Que vou ser, hombre? É guapo que é modelo. Supoño que todos pensaredes que despois dunhas clases tan intensas e de pasar horas grabando co equipo da Lala, Felicia estará cansada e quererá ir para casa. Pois non, agora quere festa coa familia e con medio paredes. Así é normal que lle guste tanto ir ás clases, porque nelas, rodeada de veciños e amigos, Felicia toca e canta e pode ser ao mesmo tempo alumna da clase, mestra da clase e animadora oficial da festa pós-clase. Miña nai aquí pasou en grande. Ela mismo dice que prefiere esperar o día de vir á festa e non o día de ir a cobrar, o sea que con eso... Felicia, pois, é a artista principal, non? É a que nos dá a nosa energía, é a nosa maestra. Eu traigo a dúas fillas miñas, levo as rapazas tamén aos furanchos con Felicia, demasiado, ten corda pa sete. E tes un mestre de pandereta? Que aquilo é un encanto, Está bueno, Que é modelo a pillar. Lo desafía. É que cando vai a pondo está o meu home, eu non vou pondo ele, eu vou o mellorciño caixa ali, me lo papo eu. Eu, como eu xa estive 54 anos agora, o mellor mozo caixa lá no outro mundo, aquele é para mí. Ahora, en serio, que ti falas moito, pero me parece a min que... Ladro pouco. Ladro moito, pero mordo pouco. Sí, me parece a min que sí. Toda a vida foi así. Mira, as mulleres, porque noutros programas, falando con homes pois da túa edad, máis ou menos, eu preguntaballe se os homes, a esa edad, lle siguen gustando as mulleres. Eles dicían que sí. Entón, eu pregunto se aos 81 anos nos siguen gustando os homes. A min, sabes para que me gustan os homes? Para rir, para regañar o dente e para fazer a burla deles. Non os quero para máis nada. A min que me falta. Eu teño 3 pensións, teño fillas que me adoran, teño netos que me adoran. Eu agora facía como a cabra batía co bicio no cu. Lavarle calzoncillos, mira, que os lavan eles. Non o. Eu non quero máis home que me viñera o rei Hassan de Marruecos. Bueno, se ven o rei Hassan... No. Ni me pica ni me prende, teño unha mala veciña que sen diñeiro
Alguén me dixo que salías todos os venres E sábados. e sábados. De feito, comprobamos que salides todos os venres e todos os sábados de Serán e de Furancho. E vimos ás 5 da mañá e ás 6. Todos os días. E eu non viño nada cansada, nada. E vou dicir outra cousa, E nunca queres vir para casa? No. Digo yo, hermano, onde imos agora? Onde queiras, abuela? E dimos, abuela, ele xa ríse de min. Abuela, onde imos agora? Onde queiras vos? É como vou, Que lles darás? Eu non lle dou nada. Farra. Eu doulle farra e doulle cariño. Felicia, digo a palabra, felicidade. Cando as dúas queremos ir a un sitio, sempre entre as dúas convencemos sempre a miña nai ou a meu tío ou a meus irmáns, sempre para que nos leve ao sitio que nos queremos ir. Sempre estou moi emocionada, sempre salimos tarde. Cando chegamos, se escuitas a unha gaita tocar, xa vai a subir o escenario encima unha mesa onde sea falta, onde se faga falta, pero ela sempre quere tocar. Colle a pandereta e nunca solta, a de irse hasta que cerre nada, hasta que nos boten. O de ir de furanchos é un costume familiar introducido pola matriarca Felicia. Aquí hai fillos, sobriños, netos, netas, mozas de netos, veciños, amigos, curiosos e achegados. En fin, que as trolas de Felicia son abertas. A estas alturas da vida o que lle importa é estar rodeada de xente que a quere e deixar na casa as penas e os tempos no que todo era tan difícil. Non ten complexos e fai o que lle dá a gana. E quizás esa alegría e esa gana de cantar sexan as que fan desta muller de 81 anos unha persoa tan vital e admirada por todos, comezando polos seus propios fillos. Así de festa todavía. Contenta cando está de festa viernes a sábado e domingo e lunes. E como nai tamén. Como nai só hai unha. Da miña nai digoche que a parte de boa é unha cachonda, unha alegre, boa querelle todo o mundo ben, ten marcha no corpo máis que a min, que queres que che diga? Que queres que che diga? Os fillos e os netos, eso non pode faltar. Ela sola non vai. Ese metrosexual, Os fillos sempre foron fillos, pero os netos. Cando comezan a chegar os netos como a Isidriño, aí Felicia xa se perde. Son a súa debilidade. Tamén chega Adrián, o jaiteiro, que ten marcha para rato. Todos son sangue do seu sangue, levan o ritmo e a música nas veas. E Marquiños, outro jaiteiro que acaba de chegar. Os netos de Felicia adoran a súa avoa, saben que é unha muller especial e están tremendamente orgullosos de poder sair de festa con ela. Pero de onde sacas tanta vitalidade? E digo yo, Benjamín. Sabedes que un día un par de mozas dixéronlle: Felicia, de onde sacas tanta vitalidade? Ti que lle contestaches? Ai, mira, unha vez fixeme a madrileña, mira, señora Felicia, voulle facer unha pregunta. Usted come moito, non para andar así moi ágil? E dixen, non, moito non como, pero mira, bebo un Cuba Libre e fumo un porro, ya me parece. A muller comeu como pan. Ela creou-mo. E despois pusime a diante... Ti sabes o que é un porro, Felicia? Eu sei des que fuman os drogados. Non é deses drogados que fuman os drogados. Un pitillo de risa, sí. Pois, debe ser, eu na miña vida vim nas miñas irmás. Pero eu dixen que era muller porque... como a mí pode ser calquera con 81 anos, e despois puñeme a cantar. Pode ser calquera. Conoce o seu así. De 81 anos que van a estar 5 da mañá a cantar e a bailar. Así. Digo eu, Benjamín, a noite que nadie, a mañán que nadie me esperte, a mañán comemos bocadillos. Pero ás 9 xa me gustou a peixe, tiña a miña cama feita, lavada, o meu cafecito, e despois faz a comida. E despois digo, e non che doen as pernas? No, nada. Non che doi nada? Nada. Las penas que hay en el mundo de anda, las pagan hoy las mujeres, esperando a sus maridos de la cantina. Aquí a festa continúa, xa vedes. Nós ímonos retirando, pero Felicia queda aquí ata a hora que faga falla. Nós non sabemos cal é a receta exacta dese elixir da vida que a fai maravillosa, pero algúns ingredientes ensinounos a historia de Felicia no programa de hoxe.
Afrontar a vida con optimismo, pensar que despois de calquera traxedia, por dura que sexa, a vida segue. Din que o que sementa sempre recolle, e isto é o que aos 81 anos recolle Felicia. 3 fillos e 11 netos que a adoran e que comparten con ela o amor pola música e as ganas de vivir e que sempre terán na súa nai e na súa avoa Felicia a referencia dunha persoa loitadora, honesta, vital e de gran corazón. Vendo xuntos, un pensa que quizáis esta sexa a mellor herdanza que alguén lle pode deixar á familia despois de toda unha vida. O Firenzen. E digo que son a muller máis feliz de toda Europa. Hostia! Mira, son a muller máis feliz de todo o mundo. Porque, mira, teño fillos que me adoran, teño netos, teño amigos, teño todo. Que máis quero eu? Bisnetos! Tres bisnetos. E a que chova? Hoxe chove morena, mañan hai barro, e o pobre do carreteiro canta no carro todo moreno.